ho! Ola, amigas e amigos. Son Michiño, a mascota oficial da Federación Galega de Karate e Disciplinas Asociadas. Estamos a piques de rematar o ano e non quero deixar pasar a oportunidade de facer un balance de todo aquilo que deixamos atrás. O 2024 foi un ano moi intenso, pero fomos quen de sacar adiante moitos eventos e actividades. Quero agradecer o traballo e a colaboración dos diferentes departamentos da nosa federación, dos clubs, técnicos, árbitros, deportistas e persoal administrativo. Grazas tamén ás distintas administracións e patrocinadores polo seu apoio e compromiso con nós. Isto é o que se chama traballo en equipo. No 2024, Galicia volveu a acoller a celebración de importantes competicións nacionais, como o Campeonato de España Absoluto ou a gran final da Liga Nacional de Karate. Ambos eventos celebrados en Pontevedra, unha cidade que apoia como ningunha o karate. Moitas grazas! Tamén volvemos celebrar na Coruña outra proba da Youth League, superando as cifras de participación do ano pasado e organizando ademais un curso mundial de arbitraxe. A Coruña e Galicia foron unha vez máis o epicentro do karate mundial. As nosas competicións autonómicas tamén resultaron un éxito, rexistrando unhas importantes cifras de participación e destacando polo seu nivel organizativo, con video review, retransmisión por streaming e resultados online. Levamos a cabo moitos cursos, adestramentos e exames, ofrecéndovos un calendario deportivo moi completo. Tamén puxemos en marcha o NADE e plans de tecnificación deportiva como os grupos de seguimento de comité e de kata. Neste 2024, os nosos deportistas obtiveron importantes resultados nacionais e internacionais. Medallas na Liga Nacional de Karate, nos diferentes campeonatos de España, na Youth League da Coruña ou nas series A de Larnaca. Tamén os deportistas das disciplinas asociadas de Kenpo, Kung Fu e Nihon Taijitsu situaron a Galicia nun lugar destacado do medalleiro das súas respectivas competicións. Noraboa e a seguir así! No 2025 seguiremos traballando para facer aínda máis forte a nosa federación. Estou seguro de que coa vosa colaboración o karate galego e as súas disciplinas asociadas chegarán ao máis alto. Despídome desexándovos un ano cheo de felicidade e repleto de éxitos deportivos. ¡Feliz 2025!